Galicia sigue pertencendo ao Estado español e do mesmo xeito que pagamos os nosos impostos, pois creo que tamén temos que ser beneficiarios nun reparto equitativo entre os diferentes territorios. Quero darvos 3 datos. En primeiro lugar, o que se adicou no ano 2014 a pagar a débeda e os intereses da débeda foron 104.000 millóns, 105.000 prácticamente, 104.000 e pico, 105.000 millóns de euros. O que se vai adicar no ano 2015 son 125.000, casi 126.000 millóns de euros. Segundo dato, o Ministerio de Defensa nos 3 últimos anos, 2012, 2013 e este no que estamos, 2014, leva fora de orzamento, é dicir, con créditos extrapresupuestarios, gastado 3.542 millóns de euros, aparte do que se orzamentou. E terceiro dato, e xa referido ao noso país, o investimento total en Galiza foi, no ano 2014, dun 13,8 e para o ano 2015 está previsto un investimento total dun 12,4. Hai cartos, que o Estado ten cartos, pero que é unha opción ideolóxica absolutamente definitoria do Partido Popular e das políticas que defende, dedicalos a unhas cuestións e a outras non. De 1.320 millóns este ano para todo, vamos, no seu conxunto para Galiza, pois se invisten basicamente en infraestructuras. Pero en que infraestructuras? Basicamente no AVE, que deses 1.320 millóns casi se queda con 600. Claro, e aí temos que contar que non son obras en Galiza, porque o tramo que máis cartos leva é o AVE Olmedo-Lubián-Ourense, que como todo o mundo sabe, nin Olmedo nin Lubián están na Galiza, verdad? No ano 2014 dixemos aquí con toda claridade e polos números que tiñamos que Lugo era a provincia peor parada das 4 provincias galegas. Lugo era a provincia peor parada. Pois ben, no ano 2015 isto se agrava e o total dos investimentos do Estado na provincia de Lugo son 110 millóns de euros, nada máis e nada menos que 38 millóns de euros menos aínda que no ano 2014, cando decíamos que Lugo era a provincia peor parada.